Ola, señoras e señores, que tal están? Son as 7:10 da tarde, aquí estamos os da Voltas co Prato como cada tarde, cociñando en directo na Televisión de Galicia. Estades vendo aí @Francañota, son eu. Seguídeme, por favor. Son eu, sí, gracias por estar aí, como cada tarde, véndonos. Vendo o A Voltas co Prato. Pero é que tamén temos o Instagram da Voltas co Prato, @A Voltas co Prato. Aí podedes seguir case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que hoxe van cociñar as dúas máquinas das cociñas deste programa. Así que imos recibir con fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Me cago. Ai. Que te pasou? Dime xusto un golpe no oso do nocello aquí, pa! Xa parece seu, parece seu. Manqueime, Madre mía. manqueime. Sí. Temos cousas moi importantes que contar no día de mañá hoxe. colla baixa, No, eu non colli nunca a baixa. Home, pouco traballas. Madre mía. Que te mandaron unha baixa de 10 minutos. Ostras! Era que faltaba xa, Que vou ao pasa? médico, dame unha baixa. Canto traballas ao día? Media hora, bueno, por dame unha baixa de 10 minutos. Bueno, que digo que temos moitas cousas que contar para a xente que este na casa, está de moi atentos e atentas, porque dende xa está o gañador ou gañadora do sorteo do libro do Voltas co Prato, así que entrade no noso Instagram porque aí está o gañador ou gañadora. Despois comunicaremos quen é, pero ide mirando, todos que estuvestes participando estes días, no sorteo do libro do Voltas co Prato. E teño unha cousa moi importante, Xulio, Begoña, Que? que contar. Que? Estou moi emocionado, Elo, porque, atención! vas casar. No. No. Este venres, no Voltas co Prato, facemos o prendido das luces de Nadal. Vamos! Eso, Aquí eso non é cousa menor. non é cousa menor. Aquí non temos 9 millóns de luces LED. No, non pero temos. vamos ter unhas poucas, Pero vamos ter luces LED e Pero vamos... ti és un caballero. Sí. Entón, xa te temos en ti. Ostras, que ben fiado, non Home, quedarei con foi- eso. foi gloria. Además tamén teño cara de alcalde, verdad? Sí. Para un futuro. No, non tes. Te imaginas este Tes Cañotas... cara de elfo, de momento. No, Cañotas, alcalde de Arzúa. Vota PC Partido Cañotista. No, en serio, Sería increíble. Tería o meu propio partido político. Home, pode cambiar moito a vida. Pode ser daqui un a- rosco de queixo e tú no medio. Ostras! Pero xa te fago marketing. Así. Con que? Eu fago xa campaña. Vota Cañotas. Café prendida. Café, cañotas. Encantaría. Bueno, queredes cociñar? Ahora sí, pues estamos Sempre. dicindo chorradas. Perfecto, pois, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Cesario de Chantada. Hola, soy Cesario, peño de Chantada. O porco é o rei de aquí de Galicia, a comida que máis nos gusta. E vamos a cociñar uñas de cerdo. Nós facémolas na miña terra así cocidas, con verdura. Gustaríame conocer novas formas de cociñalas, a ver que fan eses cociñeiros. Mando un biquiño a todo Chantada. Aos que nos estén vendo, pois que non nos aplaudan. Que nos aplaude. Que nos aplaude. Moi ben. Cesario de Chantada, que parece un home moi querido polo público, porque a min dame que o público é de Chantada. Teño a impresión, a idea de que é de Chantada, e toda a xente lle aplaudía moito a Cesario. Estará aquí connosco, trae unha receita moi chula, porque de Chantada a Coruña, uña. É así. Moi ben. É o que temos hoxe. Algo que nos encanta, porque se hai algún rei en Galicia é o porco. Sí. Xulio, que vas facer? Uñas. Vale, pero como? Bonas fritir. Ah, Vale, teño xa cocidas, sin ningún osiño, e bonas fritir. E despois vou a facer unha salsa que non ten nome, pero podemos poñer o nome que queiras ti. poñémoslle salsa chantada. Salsa chantada. Veña. Veña, salsa chantada con, Salsa con vosso chantada. permiso. Vale. Vale. Aí está, gustou ya a xente. Salsa chantada. Vai facer Xulio Mato unha salsa que non Leva ten un pouco nome. de todo, Vale. Xa que chantada está moito no centro, verdad, de Galicia, Todo está no centro, en Galicia. Pues collemos de todo o mundo, non só da Galicia. Vale, de todo, perfecto. de todos os Vale. lados. Sí, O sea sí, que non moi rica, unha salsa moi rica, tes ningún ingrediente propio de chantada, máis que o porco. Propio de chantada, o tomate, podemos decir que son Tomate de chantada. Por exemplo, tomate de chantada. Gústame a idea de que se echan fritas, as Sí. uñas, que é un pouco... É que, a ver, as carnes estas xelatinosas, cando Sí. as fritas quedan crocantes por fora e merosiñas por dentro, entón son... E saltan. E saltan. Así que non te quero meu lado cando fritas. Perfecto, non hai problema ningún por botarme fora. Queres Veña. mandil? Non, non No. quero mandil. Non, porque No, me... que é unha armadura. Non, é que se poño un mandil, perdo o meu outfit, Oye, sabes? é que tes un... Bueno, veña. Vas conxuntado con nós. Sí, exactamente. Begoña, como vas ir? Que vas facer ti? A ver. Eu, unha receita, pero deliciosa. Ostras. Sabes que hai unha guerra entre que leva unha tortilla? Se Oh. con cebola ou sin cebola?
Sí. Por no meu caso, leva pé de marrao. É cebola. No, vai no guiso. E que vou facer? Unha tortilla super rica de pataca e por voulle botar un guiso así, melosiño por arriba de Eso é unha de gordura porco. tremenda, Eu teño que dedicarlle o xo programa a alguén, a meu primo. Espera, estás me dicindo que vas facer unha tortilla con guiso de uñas Un por guiso de riba? uñas, sí, a voulle dedicar a meu primo Álvaro, que lle encantan as uñas de porco. Ah, sí? Sí. Dunha vez comeu 11. Non Ostras. partidas, senón enteiras. Ostras. E de primeiro empanada. E sigue vivo, sigue vivo. Sigue Bueno, vivo. e pois unhas soas. É uns huevos. É unha soa detrás. Bueno, pois, señoras e señores, como dixo Cesari de Chantada, vamos facer unhas no voltas co prato, marchamos con Xulio Mato, veña, vamos mala. Moi ben. Donde está o porco? Donde está o porco? Está aí atrás, facendo as uñas. Estamos facendo as unhas do Xabarín Club. Bueno, eu como che dixen xa as teño aquí, ves? Cocidas. Desosadiñas, están deshuesadas. Sí, E teño as aí sequiñas, porque sí, é que están como, secas, vale? están como si xa levaran aí un tempo, Claro, están frías, están frías, por eso, non ves como gelatinizan? Sí, sí. Vale, para que non salten, están moi sequiñas para que non salten. Xa. Vale? Eu de que... Ah, pásame, tira. Aí está. O noso porquiño. Porque nos faltaba un xoguete por rapaz. Bueno, vamos a empezar ca salsa, vale? Mira, allo e cebola morada. E cando teñamos pochando xa empezamos co resto. Moi ben. Préndeme o aceite, porfa, Veña. este grande. Pon a tope, que despois xa moderámonos. Aí está. Moi Ti ben. está tranquilo que ti hoxe salvas. Sí. Ti Estos hoxe non tes problema. Hoxe Imos, salvas. imos papar o teu primo. o primo de Begoña. No, ese. Primo deste. Primo dese. A xente que está na casa que nos chame ao 664-483419. Ese é o teléfono a voltas co prato. Xa sabedes que nos podedes chamar como sempre, Podedes falar con nós, contarnos o que queirades. Se vos gusta un ou non, porque hai moita xente que di, son destas cousas do porco, que a min gustame moito, xa sabedes que eu menos o fígado, pero hai outra xente que a uña non lle chista moito, Pero a xente gusta moito porque non lle gusta chuchar. A uña é de chuchar. Hai de moito chuchar. Claro, como é, pero claro, despois ten- ven que chuchan as nécoras, Ten verdad? moito, claro, ten moito osiño As nécoras sí. que para este prato concreto, por exemplo, hai que ter moito tino cos osiños. Eu repasei todo ben e agora cando vayamos rebozando vamos repasar outra vez. Moi ben. Porque aparece algún osiño pequeno e faicho día, Pois faicho día. Pois chamádenos ao voltas co prato ao 664-483419 e recordade que, como sempre, repartimos 50 euros dunha vez e 50 outra no voltas co prato da televisión das unhas. Que? Entonces, Mira, que? vamos a baixar un poquinho Por un a cebola lado, para que vaya pochando. Por un lado, cebola para que se poche, botáchelle Eso, sal. No, Non lle vas botar? sí, voy a botar, pero ainda non lle botei. Vale. Ti preguntache, me Vale, botache? vale. No. Eu Veña, que sube. vouche decir unha cousa. Está me dicindo a directora... Están chamando aí a alguén. Sí. A ver, Igual é polos hai que 50. apagar ese móvil, Igual é polos É o 50 de euros. ali arriba, o de arriba. A mí O de eu arriba dou 50 euros. Non dá a apagar o móvil. Aí arriba. Apágeme o móvil, Por favor, dalle. Ten que dicir, nin vaca, Apágeme o móvil, A mí está por chamando favor. por 50 euros. O mío está chamando por 50 euros. se é un número largo, É que ademais teñe o ton número- alto, Home, Ten claro. o ton alto para que se sepa que está aquí. hai que terlo alto. Exactamente, Bueno, exactamente. fariña, ovo E e pan pan relado, vale? Todo en abundancia. Moi ben. Porque hai que sumergilas ben. Estaba me dicindo a directora que a salsa debe de ser bastante especial porque lle ocupou moitas letras aí debaixo. Sí, é que mira todo o que ten, Que ten 4 printers, moitas Mira palabras e que ten, moitas ten letras, xenxibre, moitas cayena, cantidades. pementa, mostaza, salsa perris, mel, azucre, vinagre, Todo de chantada. pemento doce moído, tomate de chantada, Tomate de chantada. ketchup feito con tomates de chantada. Exactamente, salsa perris de chantada. Salsa perris de chantada. Exactamente, sí. Bueno, Moi ben, a ver como, mostaza chantadina. a ver como fago para que se vexa isto. Vale. A ver, Begoña rise. porque Begoña é moi risueña. Aí, para que se vexa, digo, para non andar movendo xa movo Sí, todo unha é vez. que despois botan chabrón. Por eso, con que me berren unha vez a semana, chégame. Sí. Entón vamos poñendo. Ves, podémolas cortar en trociños máis ou menos iguais, pero así vai quedar con formas máis un pouco máis Claro, o bo que caprichosas, ten é vale? que pegalle moi ben a fariña, non? Claro, pola Tens que xelatina que quitar ten. exceso ou non? Sí. De fariña, vale. Sí, eso sempre, porque se non queda, podenos quedar un mazacote aí que non Ajá. nos interesa. Entón, agora que facemos é, pois como sempre, quitamos o exceso. Pois dar unhas nos voltas aí, sí, vale. temos que nos preocupar que vaya todo con fariña para evitar que a auga teña, o sea, o aceite teña contacto ca xelatina e non salte, vale? Ah, Entón, aquí é importante o rebozado, é dicir que hai bastantes posibilidades de que salte. Bueno, vamos a intentar que non.
Se o fago ben, non ten por que saltar. Sí, o problema é ese. E se salta, non quere dicir que o fixera mal, quere dicir que se me escapou algo. Vale, ves? Comprobamos Bueno. que este por todo. Vamos ir tocando para asegurarnos que non ten ningún osiño. Estáme dicindo a xefa que non empeces a fritir sin min, Vale. pero eu creo que é mellor que vayas empezando sin min, No. Eu espero por ti. para non Dios manda, saltar. como Va, Dios manda. va. Pois veña, vamos con Begoña Vázquez a ver que tal lle vai a receita a de Ríos. Veña. Ay, me gusta, Ostras, me gusta. que canción é esta? Ni idea. Qué bonito. Vamos a coitar. es lamerte las uñas de los pies. No hay otro sabor. No bailes, Hugo, no bailes, Madre mía, madre mía. Hay tus pasos. No Pero esa hay canción... culpa. ¿Dónde sacaste esto? Imaginas, Quen escribiu esta narración? imaginas lamer as uñas dos meus pés? No! Non o que nin o imagino, eu teño moita imaginación. Sácate da miña mente. Non quero nin imaginalo, madre mía. Que pesadilla. Vou botar hasta casi se me arde o allo, madre mía. Jesús bendito, que canción feita no inferno. Pero esa canción... ¿Por qué esa canción? Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. A ver, mira, ahí está. ¿Qué te gusta, Begoña? Qué bonito es lamerte las uñas de los pies. Jesús bendito. Xa está. Ai, Dios mío. Xa non quero nin ter o porco conmigo. Xa está. Begoña, veña, como vas cociñar ti as uñas? Son dos pés do marrao. Mira, eu teño, estou fritindo as patacas, Ajá. neste caso a tortilla vou facer sin cebola, vale? Pero porque xa teño aquí ceboliña, a min gustame a tortilla con cebola, Ah, vale. Pero, neste caso, como xa teño a ceboliña no refrito, xa está. Allo e a mesma cantidad de pemento roxo, pemento verde, cebola e puerro. Vale, Vale. uns 100 gramos de cada un, máis ou menos. Vale. Vale, vámoslo deixar que seguise así un pouquiño e vamos ir limpando as uñas. Claro, porque eu non sei moi ben como vas facer coas uñas. Se as uñas van ir na tortilla ou van ir por riba no Van ir sofrito. por riba, despois Vale. nós vamos facer un guiso de uñas. No guiso, vale. Exactamente. E por vámoslle botar por encima da tortilla. Vale, que queda super rico. Non entendo por que quixeches mesturar unha tortilla con guiso. Porque, a ver, na túa cabeza non pode caber todo, tampouco. Xa o sei. Mira que son listo, No, Pero bueno, hai moito espacio aí por encher. Hai moito espacio, te razón. Só usamos pouca parte do cerebro. Sí, exactamente. Eu tamén. Vamos chamar ao convidado de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso, señoras e señores, a Cesario de Chantada. Un aplauso por él. ¿Qué tal, Cesario? ¿Cómo estás? Muy bien. Benvido, Muchas gracias. Dixeronme que te levas ben coas uñas de porco. Oh, muy bien, de Sí. maravilla. É Gusto. unha cosa que me gusta moito. Na tua casa si seguides matando, non? Bueno, antiguamente sí, Ah, pero xa. ahora non. Pero ahora non. Ahora cambiaron as cousas. Xa nada. Xa se compra todo o supermercado. Hai moito porco no supermercado, verdad? Moito. Pero non sabe como o da casa. Non é igual. Iso é certo. Pois nós hoxe temos uñas de porco, pero son de supermercado. Bueno, pero ocupan o sitio das outras tamén. É certo, é certo. Vámonos ver, arrímate aí, por favor, con Begoña. Arrímate, péjate aí a Begoña. Aí, para que che... Benvido. Muchas Que tal? gracias, muchas gracias. Todo moi ben. Pois eu vouche facer unha tortilla con uñas. Un guiso de uñas. Sí, bueno, Que che pois parece? é cousa nova para min. Gustan os porque- guisos? Gustan moito, E a pero... tortilla? A tortilla tamén. Pois, Pero con Cañotas uña de porco preguntábame- nunca as comín. Pero se te gustan as dúas cousas, seguro as mezclar. Porque Cañotas díxome, por que faz isto? Porque as dúas cousas están boas, entonces, se as xunto, van a estar melloradas, sí. Home, claro. El non dubida da tua receita, non dubida, No, Sí, calquera. no, claro, dubidar claro. das miñas recetas dubidas tú. No, bueno, dubido máis das de Xulio, normalmente. Sí, dou fe. Pero bueno, non sei. É que, quero dicir, non é moi habitual mesturar unha tortilla con guiso. Pero é que a tortilla quedalle moi ben moitas cousas. Temos que probar cousas novas. Non A sempre ver. comer igual, home. A ver, en Euskadi... Rebecheiro, En rebecheiro. Euskadi... Cago en diola. En Euskadi... Esa Non te botita. manques, non te manques. Eso. En Euskadi fanse moitas tortillas recheas e así, Moito pincho Pero de... tamén así quedalle moi ben, porque por riba podemos lle botar un montón de cousas, sabes? E además eso está moi ben. No, no, estou moi ben, Hombre,
Ti como ves, Cesario? Xa daba un olor, así. Ti como ves, Cesario, o tema dos pementos, da cebola e demais para o sofrito, ben? Sí, ben, moi ben. É máis de cousa nova para min que nunca comín así a tortilla de uña de marrao. Claro. Claro. Ti tamén dis marrao, non? Como é? No, claro. Ves? Claro, home, marrao. Na vosa zona é de decir marrao, eh? Sí. Nós decimos porco. Bueno, porco parece que sona máis mal. E marrao tamén... Marrao é mellor. A min tamén me gusta máis marrao. Pode ser que son mellor marrao, verdad? Vale, entón deixamos marrao institucionalizado, decimos marrao. Xa está. Real Academia Galega, a partir de agora, marrao cando se cociñe, porco cando se cebe. Xa está, vale. Tamén hai que dicilo en boa intención tamén, non? Porque se dicen un marrao, pois non é... Sí, o sea, o importante é a intención, nunca o que Claro, dices. Vale, claro. pois eu vou intentar levarte con Xulio. Vamos para ali. Sí, Veña, claro. vamos con Xulio Mato. Moi ben. Hola, Cesario, benvido. Hola, A ver, bien, Non muchas te gracias. limes moito que igual salta. Eso salta, ten cuidado, Cesario. Non vai a ser... Eu teño un medo ese aceite. Mira, xa teño aí dúas casas Me para cago sair. na... Ves? Mira, así todos os días. Así todos os días. Ven para aquí, hombre. Non, ó. Bueno. Mira que bonitas están quedando. As caras están bonitas, eh? Hombre. Así ao longe vense De bonitas. crocantiñas. Pois mira, o que fixen foi, Cesario, cocelas e agora paseinas por fariña, ovo e pan relado. Como se fixéramos... Cuidado. que... Como se fixéramos... Hasta se botou para atrás, Cesario. Vou poñer eu aquí, para que non vos Hasta se botou... Mire, Que pai. parece es un explosivo, non me parece normal. Pero Eso é metralla, tú. Eso é porque se vai metendo polas xuntas, home. Eso é metralla. Bueno, pues van quedar... Quédate aí, Cesario, non te arrimes Cesario, moito. vente para atrás. Sí, hai que ter cuidado. Van quedar moi crocantes. E aparte vouche facer unha salsiña. Dille a Cesario que veña para atrás que non está dado de alta. Gustache que pique? Gustache que pique, Cesario? Gustache o picante? Bueno, sí, un pouquinho. Sí, pues vamos a botar un moito, toquiño moito só de non, picante. pero E despois un montón de... Hasta salsa de tomate de chantada temos, eh? Cesario, eu como temo pola tua integridade física, temo pola tua integridade, dende aquí atrás, vouche preguntar cal das dúas levarías tipo a chantada vendo o que biches. Bueno, Mima, teño aquí isto xa é de moi parecido. difícil escoller, Non xa? Sí, é moi difícil escoller porque por a pinta todo parece que vai estar. Entra ben. Sí, por a pinta sí. Pero se queres podes ir pensalo, eh? Bueno, claro, pero para dicir cal é o mellor ou cal é o pior é moi difícil. Bueno, pois entón vai pensalo ali e despois probamos. Vale? Moi ben. Vai sentar ali, mira, na zona de sufridores, ali, ao lado dese cabaleiro de verde, detrás de onde salta todo, ali detrás. Pasa para lá. Moi ben. Un aplauso para o Cesario que está connosco na Volta Cobrada da Televisión de Galicia. Xulio, No, si o problema é que eu teño que pasar aí para ler. Veña, pasa, eu fagoche de espello. No, pero escoita. Escudo. Xulio, apártame iso de aí, teño que pasar a contarlle cousas a Galicia. Pasa, que non salta, xa saltou. Vale, señoras e señores, espero non morrer no intento. As uñas de porco son un deses pratos que saben a cociña da casa, xa o sabedes. Os pezuños dos nosos marráns nunca gañarían un concurso de beleza, pero se falamos de sabores, iso xa é outro mundo. Os verdadeiros devotos da uña, e en Galicia hai moitos, saben que esmiuzar as súas carnes é un prazer que non se atopa noutras partes do porco. Son xelatinosas, con moito sabor e perfectas para mollar o pan. Para cociñalas, primeiro dáselles unha boa lavada e cócense a lume manso ata que queden brandiñas. Despois mestúrense con fabas, con garabanzos, nun guiso. Nalgúnas casas estaban no cocido. Atrevédevos a innovar e facede unhas das receitas de hoxe dos nosos cociñeiros. Contádenos como vos foi, como sempre, en @voltascoprato, onde xa sabemos quen é o gañador ou a gañadora do sorteo do libro do Voltas co Prato. Xulio, necesito que me fajas aquí de pantalla. Estou fregando. Xulio, me Que cago. teño todo isto feito un... Vou con Begoña, eh? Bota. A mí non me parece mal. Aquí. Tortilla. Oh, que ben un lixo, eh? E non salta. Engadiño un pouquiño de tomate concentrado, vale? Tamén podría ser de chantada. Podría. Todo tomate o mellor hoxe vou de chantada. Todo. Coñá, Por que coñá? porque é un guiso, e a min gustame botarlle coñá aos guisos. A todos. A todos non, pero este sí. No, pero quedalle ben, a min gustame botarlle coñá, tamén aos guisos que fago de carne, así gustame moito. Coñá e viño. E un pouquiño de viño, vamos engadir e xa vamos botar as uñas. Vale. Vale, que se nos faga así un guisiño. Mira, eu pelei as uñas en frío.
Vale, pero como mellor se pelan é que estén así templadiñas. Guau. Vale, que sale así guai a xelatina. Oh, Vale. que guai, Entón, agora o que Que vamos boa a facer? pinta. Que bo Está aspecto. che gustando a mí, Xulio, é que Xulio, estás montando unha... Xulio, é que estás montando unha feira, aí, macho. É que estás montando unha feira. Ti biche que me movera eu daqui? Si, no, si. Por primeira vez vinte a ti un pouco... No, que pasa, estou queimado. Claro, é que... Por favor, por Isto hai favor. que ter cuidado na casa de cubrir con un puño de papel de periódico para que non nos manche tanto. O que hai é que Xa chamar está, aos bombeiros xa está. pola túa culpa. Xa está. De verdad, Que pesado eres. Vamos con Begoña, veña. Vamos alá. É que é terrible este home co aceite, Tortilla. Sí, que Vai, vai, mira, para, trae sí, unha sí. pluma. Teño aquí unha cañeira. Ai, o que teño que aguantar, Ten cuidado, ahora non resbales, que está... Mira, trae, oxe, Veñen con plumas. Estando veñendo o galiñeiro, claro, ahora as galiñas non salen. Non salen tan, claro. Están todas cheas de plumas os huevos. Vale, vamos a botar 6 ovos e 2 xemas. 6 ovos e 2 xemas. Quantas van? 4, non? 5, 6. 6 E agora botaría e ahora máis 2 2 xemas, sí. Por que pero lle mira botas? que estamos apañados. Por que lle botas 2 xemas a maiores? Por o sabor que lle dá, queda moito máis melosiña. Ai, a tortilla. A tortilla, sí. Home, claro, cañotas. Aí, podemos aproveitar para facer unha tortilla de claras, pero neste caso, pues mira, vai para fora. Aí vai. Bueno, Aí vai. teño outro huevo aquí. Un ovo desperdiciado. Sí. Pois a verdad que non están baratos, para No. tirarlos. Pero que que lle vou facer? Remexei a Ollo. uña. O pé. Eu non lle chamei nunca uñas hasta que vim pa aquí. Nunca chamaste o pé? Eu chamolle pé. Ali chamadre o pé. Pé de marrao. Pé de marrao. Sí. Quantos pés queres? Ai, en serio? Cando os vas comprar Come, claro. a carnicería por aí dis cantos pés queres? Cantos pés queres? Claro. Oh. Vamos a machacar un pouco de sal, que nunca teño sal. Ahora, últimamente, non teño sal nunca. É que só andas sal? con sal. Anda Queres con sal, sal? gordo. Ando No, con no, sal da matanza. ten sal gordo. Teño sal gorda aquí. Iso é mise en place, Begoña. Sí, pero é verdad que non me acordei. E mira, xa me chega. Un pouquiño de sal, así. Xa está. Oh. Recordemos o que fai de especial Begoña, que é que para facer a súa tortilla utiliza 6 ovos, 2 xemas, 2 4 xemas. patacas. Aí. E agora vamos a botar así. E para facer a súa uña, fai unha tortilla, sí. A súa uña, a tortilla. A súa fai unha tortilla na que vai botar por riba un guiso de uñas. Exacto, un guiso de uñas. Que aquí, por exemplo, gustanos máis a orella, podemos botar a orella. Oh, Gustanos que- máis, por exemplo, pois facémola con chourizo, pois un guisiño de chourizo podemos botar tamén por Que arriba. boa idea Vale. con orella A tamén, orella está boísima tamén. Porque con chourizo sí que a comes só, é Sí. normal. Pero eso, podémoslo facer, en vez de meter o chourizo dentro, podémoslo facer por fora, sabes? Podemos facer moitas cousas. Gústame moito a idea de meterlle a orella orella, tamén, claro. Sí, sí. Creo que podíamos Aí. probar un día. Vale, vas facer a tortilla, pode marchar, non? Que a tortilla non ten moita Que che dá historia. medo? No, que non ten moita historia. No, por veña, arranca. Por veña, vou con Xulio Mato, porque xa parou Xulio Mato co aceite. Mira, aquí non pasou nada, Mira, o teu corpo pide salsa. Sí, Bueno, vamos a evaporar, mira. Vou che dicir o que lle botei ata ahora, vale? sí. Allo, Allo, cebola morada, chegou la morada. tomate de chantada, Tomate de chantada. tomate frito, tomate triturado de chantada. Teño tamén xa o vinagre e a pimenta. E un E a poquinho de pimenta. sal, vale? Vinagre de chantada tamén. No. Ahora vamos a botar un pouco de xenxibre. Vaya salsa, vaya Isto é salsa. un salsón, É a salsa de chantada. Salsa de chantada. Mira, vamos a botar... Ketchup de chantada. Ketchup de chantada. As medidas aparecen aí, Madre mía, que melodía, Un salsón, Un salsón. como a folión de, Un salsón que chantada. vai ir moi ben con esa orella. Crocantiña, Vale. melosa por... Tens que dar unos Esa vales orella de ten- que son unhas. Pero parecen orellas. Pero pero Dixen antes, vou chamar orella. Escapouseme. Ahora, deixache bonito o delantal, Bueno, oye. Pa iso é. Pa iso somos Pa delantales, iso é. Veña, pregunta de concurso Qué raro para... que non te machara a ti. Para a xente, porque me botei atrás. Xa, xa. Para a xente que está na casa, pregunta de concurso como cociña Xulio Mato as súas uñas. Fritas. Fritas. Notouse, verdad? Fritas. Notouse que son fritas, verdad? Fritas. Hombre, vai echar un pouco Notouse que son fritas. Que empezas a picar esta. Tal como Bueno, quedou o sigue plató. botando cousas. Sí, sí, bótalle. Mostaza. 664483419. As uñas de Xulio son... Fritas. Aí está. Pemento doce moído, unha culler tamén.
un toquiño de azúcar moreno. Que cousa, Que cousa rica, Vai ser unha salsiña agridoce que co porco vai moi ben. Hai algo que non lle botes? Sí. Botelle zuma de laranxa tamén. Tamén? Ah, non contaxe, ves? Sí. Bueno, e agora faltanos só a salsa Perris De chantada. e o mel, que o mel sí que pode ser O mel sí que pode ser de chantada. Aí está. O mel sí. E vamos a botar esta media cayena que temos aquí. Te botaxe unha inteira, non? No, é media. Ah, vale. Xa tiña media só. Ah, vale, vale. Claro. E agora que se integre todo un par de minutiños cocendo... É que reduce un temos- pouquiño, non? Eso, é que ligue. No, reducir non lle fai falta porque está espesota. Ah, Pero isto simplemente vas despois, deixar que ligue. coller esos trociños cortados de uña. De uña, mollar aquí e comer. Moi ben, E non lle quedaría ben un pouquiño de pan? Isto é moi fácil, Pa poñer así unha torradiña, tal, un pouco de pan. Unha torriña de pan? No, Non. no. No, O pan xa está arreglado aí. bueno, pero... Non fai falta. Usamos as propias uñas para dipear. Vale. Ti queres unha torradiña de pan? No, eu creo que lle No, creo que me lle ven, quedaría ben. O pan que lle ven a todo. Xa, é verdade. Imos a Teo, repartir cartiños. Amalia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, gracias. A ti gustanche as unhas de porco ou non? Bueno, regular. Ah, regular, Bueno, pois... Regular, Amalia. Sentímolo moito. Pero a orella, por exemplo, Sí, ves? Pois isto, a que parecen orellas. sí. A que parecen orellas. Pero poden parecer filetes Pois empanados. ao final é o mismo, é gelatinoso igual. Vale, non, si, a mí encántame fingers de polo gigantes. A mí Pode ser, as uñas gustan pode moito, ser. Amalia, por 50 euriños quero que me digas como cociña Xulio as súas unhas. Fritas. Moi ben, aí está un aplauso para Amalia que leva os 50 euros do Voltas co prato. Moi ben. Pois eu diríache que se non che gustan, porque ao mellor, claro, o habitual é comelas cocidas. Claro. Se non che gusta que as probes así como os fixo Xulio, como as estaba dando Begoña, porque Podes facer a orella así tamén, claro, creo que vai ser moi distinto ao que estamos acostumados, non? Claro. O habitual. Dame a minha impresión. Vamos ter o sabor, pero con outra textura diferente. Moi ben. Amalia, mandamos un bico grande. Dale, gracias. Outro favor. Graciñas a ti. Chao, hasta loguiño. Chao. Marcho ver a Bego, vale? Si voy eu tamén, porque isto non Sí, quere ferver. Queres vir? Pasa, por favor. No, pasa. no, estoy diante. No, por favor. No, por Dios. Insisto. É a tua casa. Insisto. Vamos. Jesús, Póñeme aquí no medio. Sí. Bueno, pues a ver Mira. quen dos dous gaña hoxe. malo será. É que a competencia non é moita. Dale a volta aí. Xa lle digo unha, xa la vai a segunda. Ole. Lista. Tortillón, Que estilo ten, Feita en directo, Me diría cañotas, estilo, Así que clase, moitas elegancia. veces dice, ai, unha tortilla canto tempo tarda en facela, tardas pouco. Chame, sí. E senón, patatas de bolsa. A ver se está a pataca crúa. Non, patatas de bolsa non, ó. Comíchela outro día, Xa, que pero- fixen eu estaba moi boa. Xa, home, pero si podes facer de pataca. Sí, como lle pero gusta. non pasa nada. Vedes como é experta en cada vez que lle pinchan, cada vez que vedes unha imaxe en pequeno aí da comida, ela move o plato. No, además dixen Ela yo xa a persona que Alberto. Sí, que dirige estas cousas, dixen non me vou mover. Hoxe non me movo, É como- xuro, é como tanto sempre- bailei como a mona. é como sempre pero moviches sí, ti. movíme. Sí, Sí, Pero pero foi onde está en René en pouco a casa, pouco, dixen eu, pouco a pouco. tío facer así, non podo Mira, moverme. mira, no, ahora non movas, mira que bonita se ve. Ves, mira, ahora está perfecta. Mira que imaxe, E que agora mira, preciosidade. espera, ponte. E ahora mira. Vente pa acá, vente pa acá. Aí, mira. Ves, aí Ahora. está, ves, si non te... Mira que bonito queda, Begoña, ves? Ostras, Begoña, vaya bomba Aí vai. calórica, Eu casi me gusta máis a túa receita, hoxe. Sí, Bueno, a mí a túa tamén me mola, que a min así rollos snack así tamén me gusta moito. Sí, pero... Ostras, eso tamén lle fai falta pan. Home, Falle falta pan. A isto falle falta moito pan. O que te facía falta era outra tortilla. Sí. Pa todo o que hai. Pa todo Mi o que madre hai. mía. Guau, Listo. Guau. Temos lista a receita. Moi boa pinta, Vou limparlle un pouco o plato. A salsa. A salsa. Vou ir falar con Cesario, veña, imos coa xente do Voltas co prato. Vamos, pa chantada. Vamos falar. Vou eu, Cesario, vou eu. Aí está a xente. Ai. Cesario da miña vida. Bueno, todo ten moi boa pinta, Non xa. Sí. Hoy hai unha pena que non estuveran na miña casa. Non xa. Sí, Non ti que parlo non fixeran és. a comer. Tampouco non Hombre, és. O bon que sería todo o mundo. Eu tamén lles digo, mira, estás vendo aí as dúas receitas, eu tamén lles digo sempre que poden vir á miña casa a cociñar, pero non veñen, Non hai maneira. Mira, tes aí as dúas receitas. Vistas así, falta a salsiña de Xulia e tal, pero vistas así,
solo coa vista, Sí, sí. cal che entra máis ganas de comer? Algúnha tenche que entrar. Prácticamente as dúas. Joder. Das dúas, bueno, a fritada tamén me gusta moito, Ah. A fritada gustame moito. Ai, non podo despreciar o señor cociñeiro. No. Non, que... Pero se non o desprecias ahora, vale despreciar despois porque un ten que ganar. Agora metedme nun apuro, Metedme nun apuro grande. É o que hai. O programa é para isto. Porque eu quería lle dar o parabén a todos, non? Pero, claro, Non pode ser, sí. Eles teñen apostado unha casa, así que ti verás. Non é por meterche presión, pero apostar unha casa. En Arzúa, unha casa en Apostar Arzúa. unha casa. O que perda que non me... Que non vaya por ti. Sí, que non... Vamos facer unha votación coa xente que está aquí. Vou vos pedir que levantedes a mão se vos gusta máis unha ou outra receita, vale? Así que... Bueno, xo sei, pero vendo. Di, señora, había que probar, claro, a ver, había. Pero pola impresión que vos dá, despois probaredes, quen cree que vai estar máis bo o de Xulio Mato? Ostras, para. Vale, ahora quen cree que vai estar máis bo de Begoña Vázquez? Ai, Xulio. Hai quórum, Ai, Xulio. Vamos consolar a Xulio. Veña, Estamos jodidos, Está moi bo así, Estamos jodidos. Claro, aquí queren probar todos, claro. Vamos ver a Xulio Mato, Sí, veña. a miña igual na proban, os que non levantaran a mão. Bueno, Xulio, vamos te consolar. Ponte por ali, Cesario, polo outro lado, pola súa esquerda. Non queimará, non? No. Xa por eso es fritigantes, pero mira como están. Gelatinosinhas por dentro, Sí, Crocantiñas por Que fora. boa pinta teña, Vou a picar. Eu teño esperanza, Sí. Isto é como nas eleccións, as encuestas nunca acertan de todo. Ás veces non acertan. Bueno, pois aí tes a túa xaca salsiña, esta vamos a poñer aquí aparte. Esa que após para o público que non te votou. Esta vou a poñer de momento para a foto, despois xa veremos como se portan. Vale. Ahora igual queren votar outra vez os do público, ves? Cambian o voto. No, eso non se pode facer nunca. Vamos a dar un super aplauso a don Xulio Mato. Moitas gracias. Grande. E imos ver o de Begoña. Vente para aquí, Cesario. Vamos ver o de Begoña. Arrímate aí, mira, paio. Bueno, estamos listos. Moi ben. Está así, entre medio, Sí, todo moi boa pinta, Vamos a ver. todo moi boa pinta. Bego. Vamos alá. Atención, ahora non movas moito, Begoña. Non vou mover. Así me gusta. E agora estou ben guiada. Aí vai. Guau! Listo, vamos a botar un pouquiño así. Ten boa pinta, Vamos a dar un aplauso La tamén a salsiña. Begoña Vázquez, Gracias. Espectacular. Cesario, chegou o momento de probar. Queres vir probar ou non? Hombre, claro. Pois veña, vamos para lá. Vai adiante. Moi Veña, ben. ponte para aí adiante. Aí á dereita, ves onde están os cobertos. Gracias. Veremos que é o que pasa, Ponte aquí na cabeceira da mesa. Este sitio é para ti. E aí veñen os cociñeiros coas dúas unhas, Cesario. as de Xulio Mato, as de Begoña, a tortilla, as rebozadas e fritas. Veremos cal lle gusta máis a Cesario. Cesario, cando queiras, Vamos podes ir probar, probando. Valle dando, molla na salsa, non te olvides. E nós repartimos cartiños para a xente que está na casa. Meteu un viaxe. Xa escoitei, xa. mentira. Que dúas elaboracións fai hoxe Begoña Vázquez? Iso é unha tortilla. Moito traballo hoxe, Traballei moitísimo, Unha cousa tola, Apóyate na galiña. A galiña, mira, ten alá na galiña. 664-483-419. Que dúas elaboracións fai hoxe Begoña? Iso é tortilla. Chamada a voltas co prato, 50 eurillos en xogo. Carai, Cesario está repetindo o de Xulio Mato xa. Está repetindo o de Xulio Mato. Vai ir probando. Que redondo. Moi ben, pois vai probando outra. Imos a Begonte. Elena, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Que tal, Cañote? Como estás? Ben, moi ben. A ti as uñas gustanche ou pasas delas? Sí, gústame moito, Claro. moito. Sí. Moi ben. Pois tens que probar estas receitas porque o aspecto, pola cara que pon Cesario deben estar boas. Pola cara de Cesario. Que ben lle quedou picante. Pois veña, vamos alá, por 50 euros. Que dúas elaboracións fai hoxe Begoña Vázquez? Guiso e unha tortilla. Vai, un aplauso para Elena de Begonte que leva 50 euros de voltas con prato. Moi ben. Vale, Mandamos un mico moi grande, vale?
Boa tarde. Veña, boa tarde. Boa tarde. Hasta loguinho, chao, chao. E agora sí que chegou o momento necesario de chantada que probou todo. Probou a receita de Xulio Matos, as unhas rebozadas, fritidas e feitas coa salsa de chantada. E probou tamén a tortilla e o guiso de Begoña Vázquez. Unha tortilla guisada, poderíamos dicir. Bueno, Ou cun guiso vertido. un guiso por encima. Cunha fervenza de guiso. Sí. Exactamente. Moi ben, gustoume eso de fervenza de guiso, Gustouche. Unha nevarada. Imos Unha alá. nevarada de guiso. Cesario, de chantada. Sí, sí. Despois de probar as dos recetas, quen gaña o a voltas con Mira, prato o día de para hoxe? decir a verdad, Sí. tiña que cerrar os ollos e marcar a dedo. O sea, que me puxeran un a dedo sin control. Home, ao próximo programa estaría están ben. ben, Gustaron todo todas. moi ben. Pero, Para min as dúas están moi ben, todo moi ben. tens que escoller un. E pecha os ollos, E pecha os ollos. Home, Tens que escoller un, Cesario. bueno. Voume por a Begoña. Begoña Vázquez, con súa tortilla. Perdón, E fervenza de guiso. Pois ata aquí chegou a voltas co prato das unhas, señor, nos marchamos. Queden coa actualidade.